Cáritas dobrará o número de colectores para a recollida de roupa que xa están repartidos polas rúas de Vilagarcía. Os 12 actuais sumaránse outros tantos que se distribuirán por diferentes puntos da vila, segundo o acordo asinado esta mañá entre o Concello e a ONG, que lle permitirán ampliar o programa a roupa. O día 17, 59.926 con 20 kilos de roupa hemos recollido no Concello de Vilagarcía. Se ahora incrementamos con 12 máis, lóxicamente, esperemos acadar novas cifras. Pensemos que no ano pasado habíamos recollido 67.302,46 kilos de roupa e a empresa este ano queríamos chegar como cifra óptima son que recademos 600 toneladas. Actualmente o programa Roupa dá emprego a 22 persoas que se encargan da recollida da roupa dos colectores, da súa clasificación e da venda nas 3 tendas que forman a rede, situadas en A Coruña, Santiago e Pontevedra. A función disto, crear emprego, mellorar a recolección da roupa, dar unha resposta social á entrega da roupa e creo, pois, para min, para nós, para Cáritas, ter esta empresa é un orgullo, é a primeira empresa que hai en Galicia disto. Dende o Concello Vilagarcía amosáronse dispostos a manter esta colaboración con Cáritas e felicitaron a ONG Católica polo seu labor. Este é un proxecto especialmente atractivo porque non solamente supón pois botarlle unha man ás persoas que necesitan pois roupa, senón ademais se axuda con este proxecto social a dar un traballo que en estes momentos é tan necesario. Polo de momento, o incremento do número de colectores de roupa xa supuxo a contratación de 2 persoas máis, un condutor e un auxiliar que se encargan da recollida.